Bos días a todos e a todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos máis destacados no día de hoxe na Xunta de Goberno. Fundamentalmente son tres. Están moi orientadas, pois, sobre todo, a falar de dous convenios de colaboración cos concellos de Lugo e Barreiros destinados a impulsar iniciativas, como sempre é habitual, para mellorar os servizos públicos e dinamizar a nosa economía local. Por unha banda, como decía a Deputación, aprobou no día de hoxe esa colaboración económica que xa ven sendo habitual co Concello de Lugo para a celebración do Ar de Lucus deste ano 2024 por un importe de 50.000 euros. Esta contribución fixo posible que un dos espectáculos de referencia, como é o Circo Romano, volvese a ser un dos maiores atractivos desta festa, declarada, como saberedes, de interese turístico internacional. Ademais, pois, como é sabido, pois esta axuda tamén serviu para contribuir a mellorar a organización e a montaxe dos campamentos de 19 asociacións que forman parte do Ar de Lucus. Ademais, pois, dende esta institución seguimos a contribuir coa cesión dos espazos públicos para o desenvolvemento de certas actividades e coa promoción do evento a través do servicio de audiovisuais, campañas publicitarias e a participación en feiras turísticas e medios de comunicación. A Deputación mantén un firme compromiso con esta cita que celebra a historia romano-castrexa de Lugo, un auténtico motor económico para a cidade e a provincia. A nosa contribución foi fundamental nas últimas edicións, garantindo desta maneira o éxito e o crecemento do Ar de Lucus, que atrae milleiros de visitantes tanto a nivel nacional como internacional. Como onte mesmo dixo o presidente na inauguración do Parking de Santa María, seguiremos traballando man a man co Concello de Lugo para dar aínda maior visibilidade a este evento cultural e histórico que xa se consolidou como un referente no calendario festivo turístico. En segundo lugar, tamén aprobamos un convenio de colaboración co Concello de Barreiros por un importe de 17.000 euros destinado ao programa Mais Concilia Barreiros. O noso compromiso cos concellos é incuestionable e o noso compromiso co benestar social tamén o é, non? Porque esta iniciativa facilítalle a esta institución local, o Concello de Barreiros, destinarlle, ou facilitar, a favorecer a conciliación laboral dunhas 92 familias do municipio durante os períodos non lentivos. Esa conciliación laboral é un aspecto moi importante, porque neste programa participan un total de 280 nenas e nenos do Concello de Barreiros entre 4 e 12 anos. Desenvolveuse entre os días de Semana Santa, a última quincena do mes de xullo e esta primeira quincena de setembro. Como decía, o obxectivo principal é que as familias poidan compaxinar a súa vida profesional e laboral coa crianza dos seus fillos e fillas, unha necesidade que a día de hoxe está moi presente, non? Somos plenamente conscientes dende a Diputación de Lugo da importancia que ten a conciliación laboral nos tempos que corren. Durante toda esa temporada, os participantes puideron desfrutar de actividades deportivas e culturais, actuacións relacionadas co medio natural e accións vencelladas aos hábitos saudables. E, finalmente, o terceiro punto de relevancia nesta Xunta de Goberno foi a licitación do contrato por un importe de 450.000 euros para a suministración de equipos de impresión, copia e escaneo para a Deputación de Lugo. O contrato en réxime de arrendamento sen opción a compra xa é licitación por unha duración de 2 anos con posibilidade de prórroga por outros 2 anos máis. O novo contrato entrará en vigor ao finalizar o que temos actualmente en vigor e se prevé que empece a funcionar a partir de febreiro do ano 2025, distribuído en 4 anualidades ata o ano 2028. E ata aquí, todo o que tiñamos que informar desta Xunta de Goberno quedo a vosa disposición para calquera pregunta que queirades facer. Moitas gracias.